Un dos sectores máis importantes de Galicia e que non deixa de crecer cada ano é o do turismo. Viaxar a Galicia cada vez está máis demandado e as empresas dedican os seus esforzos a innovar e mellorar os seus servizos. Froito destas inquedanzas nace en Vilagarcía Galicia Touristic, un centro de servizos avanzados que permitirá incorporar a digitalización e a innovación no sector do turismo. Que ten como objetivo, sobre todo, que en materia de formación, en materia de incorporación de tecnoloxía, en materia tamén de emprendemento, de xeración de novas empresas, poida dar acceso a PEMEs e a novas iniciativas, a produtos innovadores, a servicios innovadores, e, en definitiva, que se xeren innovacións disruptivas no sector turístico de Galicia, para que, ademais dun sector seguro e dun sector referente na nosa comunidade autónoma, pois tamén se poida convertir nunha punta de lanza en materia de innovación e un referente a nivel nacional e internacional. O centro creouse cun investimento de 400.000 euros da Xunta a través do IGAPE. Dende o Goberno Autonómico consideran que Galicia Touristic converterase nun espazo referente. Pois é o complemento perfecto para ter as nosas empresas turísticas, como decía antes, ademais de ser recoñecidos como Galicia Calidade, Galicia Segura, agora tamén Galicia Turística Innovadora, non? O Galicia Touristic contribuirá á creación de emprego de calidade e a reter o talento en toda Galicia, ademais de axudar as pequenas e medianas empresas a mellorar os seus servizos e adaptación ás novas tecnoloxías. Debería de selo, é dicir, esta é a filosofía coa que nace, non? Sabemos que isto non existe en ninguna parte de España, algo tan centrado no turismo, tan aterrizado a pé da pyme, que é a maior parte das empresas turísticas. Creemos que isto ten que ser o elemento que faga que les veñan, que coñezan, que toquen, sobre todo acercarlle, deixar de que vexan a tecnoloxía como algo que a veces non entenden e enseñarlle de forma práctica. O centro permitirá ás empresas adquirir coñecementos en novas tecnoloxías e novos produtos que poidan aplicar nos seus negocios, ademais de realizar estudos para que coñezan como poder administrar mellor os seus recursos, unha iniciativa moi valorada polo sector do turismo. E desde logo que podamos contar con un centro destas características nun entorno como é a zona do Salnés, que é unha das que ten maiores empresas turísticas de Galicia, desde logo todo fai que o sector o acolla como unha moi boa iniciativa, que esperemos que haxa esa conxunción entre empresas turísticas e empresas de TIC. Dende o centro sinalan que a súa filosofía será a de crear un espazo compartido, aberto e moi económico, onde as pequenas e medianas empresas poidan desenvolverse e crear sinerxias en común para potenciar o sector.